Saúdos, moi boas, benvidas, benvidos a unha nova edición de Soltando Estacha Digital. Estamos de novo na nosa casa deste verán, como é o Casino Mercantil de Pontevedra. Fantásticas instalacións para pasar aquí estes días de tanta calor e ademais que nos abren as súas portas pois para cada 15 días meterlle un bo repaso o que é a Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia. Ata aquí estamos tendo a sorte de que se acheguen os convidados para ir analizando pois o que foron as regatas esta semana, que imos ter que analizar 8 regatas, nada máis e nada menos, que tivemos, así que temos moito que repasar, temos moito do que falar, despois na bancada, tamén temos a porra e todas as seccións, ademais de ir respondendo as preguntas, as críticas, a todo o que recibamos no noso foro. Así que, adiante a cabeceira e comezamos con Soltando Estacha Digital. Pois aquí no Casino Mercantil de Pontevedra, unha semana máis, imos ter ata 4 convidados, acompáñanos xa 3 nesta mesa, na que tamén hai diferentes artiluxos, cos que despois imos ir pois afondando un poquinho máis no mundo do remo, no mundo das traiñeiras. Imos presentar a que nos acompaña, comezando aquí a miña dereita, por parte da Cabana de Ferrol, Jorge San Martín García, máis coñecido como Nécora, que tal? Hola, boas noites. Boas noites. Bueno, desde Mugardos ata aquí, que tal? Que tal a... Un traxecto un pouco longo, pero... Bueno, agradecemos que viñeras. Aparte, imos ter dobre representación aí do voso club. Mais alá está por parte do Náutico de Ribeira. Aí temos a Manuel Sánchez Bóveda. Que tal, Manu? Boas noites. Boas noites. Bueno, Ribeira, que tamén tivestes aquí. Os 3 que estades, fixestes de anfitrións nos últimos 15 días, aparte vos, coa festa do Percebe, que tamén coincidiu, e falaremos do que foi a regata de Ribeira. Temos representación Liga B, Liga A, Liga Femenina tamén vamos ter, e Liga A por aquí, por parte de Tirán Pereira, Kevin González, Santiago. Kevin, boas noites. Hola, moi boa noite. Bueno, como dicíamos, vos aparte estades aí metidos na pelexa, nunha das grandes pelexas da Liga, como é esa segunda praza, así que imos ir vendo todas estas regatas, que como dicimos, isto cada 15 días, pois temos que botar a vista atrás e ver o que aconteceu hai 2 fins de semana. Imos empezar aos resumos, pois aquí pola casa de Nécora. Imos empezar por Mugardos, pola Liga Femenina, así que esa regata que se celebrou, aí temos esa bandeira reganosa, que é o nome da bandeira femenina, que aí tivemos unha regata que se tivo que realizar finalmente en formato contrarreloxo a 2 bollas, no que respecta á Liga Femenina, que pasou aí, como se xestionou todo ese cambio. A verdade que, dende a organización tampouco non... recibín a información de que era contrarreloxo cando nos avisaron. Extrañounos un pouco que fora a dúas bollas, porque ao final se pode... É unha decisión que se toma no comité de regata e tal, pero que se faga a 2 longos cando a premisa de facer unha contrarreloxo é que sexa esa igualdade ou buscar esa igualdade, que logo a excusa sexa que para axilizar a regata, por exemplo, nos homes fixeron tanda a tanda, pois non sei. Quedaron dúbidas, claro, quedaron dúbidas aí co formato, non? Sí, pero bueno, a verdade é que a nos beneficiounos porque coido que se estiveran en liña o carreiro era un pouco peor, pero parece ser que era un pouco máis curto esa boia, entonces, pois, bueno, ao final beneficiounos, pero non... A quen beneficiou ou non foi a Chapela Uofco que gañou con claridade nesta regata na que houbo a sorpresa, porque esta non é unha sorpresa, que Cesantes a Megrove Cifical foi terceira, segunda Salgado Perillo, e vemos a celebración de Chapela Uofco, que están, pois, de novo, intratables, tiveron aí pois unha sorpresa, non? Nunha regata, e temos como celebraban a vitoria o conxunto de Chapela e ese segundo posto de Salgado Perillo. E agora aí vemos os tempos desa regata, como dicíamos, contrarreloxo, iso foi o máis sorprendente. Mugardos, a Cabana de Ferrol, non sei que sabor de boca deixou aí na casa. No, eu creo que boas sensacións, tanto nas mulleres como nos homens. Eu creo que houve un bon desenvolvemento na regata. Xa che digo, obviando o das rúas e tal. E aí estamos vendo o das rúas. Aquí saindo
dun en un, non? Dun en un Nos que... homes, sí, xa é unha cousa que xa está pasando. Eu outro día falaba desde que as mulleres se queixan máis. Eu creo que é o contrario, porque ves todas as regatas, o fai 2 anos, as mulleres remaron en liña en Mugardos e os homes remaron en contrarreloxo. As mulleres aquí reman en 2 boias, este ano reman en contrarreloxo. E pasa así en moitos campos. Ao final, como importan por así decirlo, importan un pouco menos ou vese menos as mulleres, eu creo que ves un pouco perxudicadas nestas decisións. Que, xa che digo, outro día beneficianos a nós, pero outro día nos perxudica como lle pode pasar a calquera nunha... Bueno, aí víamos a vosa entrada, aquí ades na primeira das quendas, Sí. Castes satisfeitos, non? Como diciades, aí empezou un pouco o despegue, non? Que tivestes nas últimas Nos homes, semanas. dis. Sí, nos homes. Sí, a verdad que estábamos falando antes de entrar ahora ao programa, que os homes están facendo unha serie de rotacións que quizás outros equipos non se poden permitir porque teñen unhas plantillas un pouco máis curtas. Eu creo que eso lle está dando un poutiño máis de equipo maduro para poder competir con outras aspiracións. Mira, ímos quedar con este detalle, Nécora. Vamos a ver aí a saída de Ares sin Estacha. E aí, Kevin, aí estivo a clave da xornada, non? Houve penalización de 10 segundos para Ares e despois, pois, vitoria para Chapela Uofco. Que non vos viu nada ben a vos, por certo. No, a nos nada ben porque meteu unos 2 puntiños que últimamente valen ouro. Bueno, evidentemente completamente xusto. Chapela mereceu gañar a regata porque fixo absolutamente todo ben. Gañou unos anos tamén. Se Ares conseguise unha renta un poquinho máis grande, pois seguiría dominando todas as regatas da Liga. A celebración de Chapela Uofco, primeiro triunfo da temporada, pois rachando esa seira triunfal que levaba ata o momento Ares, impuxérase en todas, pero en Mugardos, nesa oitava bandeira Concello de Mugardos, pois a vitoria do conxunto redondelán. Isto era como quedaba a clasificación, pero dende aquela pasaron tantas cousas. E, bueno, un pouquiño para comentar o que foi en Mugardos. Nos comentaba Nécor aí como parte da organización do club. Vos, a decisión de contrarreloxo, non había outra, non? E unha bolla casi mellor, non? Sí, evidentemente, se o campo non está nas condicións iguais para todos, é moito mellor facer unha crono dun solo carreiro. E, bueno, foi o que tocou. Sí que estaba o día bastante complicado, había moito vento, os longos en contra eran horribles, eran moi duros, estábamos todos desexando virar fora para poder coller... Aparte, a 6 longos que foi, non? Efectivamente. Si xa 6 longos é complicado de xestionar porque trastorna un pouquiño a cabeza do remeiro ou da remeira, con ese evento, pois a verdade que fíxose durísima a regata. Bueno, terceiro posto. E vos, ese día, como tiñades, porque agora imos ver o vídeo de Moaña, pero como tiñades regata o día seguinte en casa, fixestes aí, gardastes balas, hubo rotacións ou non? Home, iso terías yo que preguntar ao adestrador. Eu creo que sí que o mellor o sábado meteu a xente menos habitual e preferiu meter un bote de máis galantías ou máis potente para o sábado, pero bueno, o resultado foi o mismo, quedamos terceiros nas dúas regatas. Non houve variación. Pois imos ver aí o que aconteceu o domingo, esa bandeira Concello de Moaña, que foi retransmitida pola Televisión de Galicia. Por certo, que se gardou ese minuto de silencio en todas as regatas, en homenaxe ás vítimas desaparecidos do Argos Georgia. Bueno, e aquí temos o acontecido en Moaña e ese carreiro 1 que foi absolutamente máxico porque habíamos a cesantes Rodavigo que ia polo carreiro número 1 e gañou a súa quenda. Que pasaba no carreiro 1? Pois a verdade é que non o sei. Eu que son dali, postos a elexir, nunca elexiría o carreiro 1. E máis dende que se fixo agora o novo espigón ese de defensa de vento, que a veces pois rebotan ali... E a que vantaxe levaba cesantes, cuidado. Sí, por iso, quedamos bastante sorprendidos. Se che dicía, nos preferimos salvar ese carreiro, preferimos os carreiros centrais, que nunca nos tocan, por certo, pero postos a elixir, elixiría o carreiro número 2, un poquinho máis protegido do vento, seguro, e sen toda a salida da corrente nin o rebote das olas do espigón. Pois aí se impuxo cesantes Rodavigo, que leva unha temporada pois mala, podemos decirlo así, pero aí conseguiu un resultadazo, fixo séptimo o final. Estivo Mugardos aí Mugardos a Cabana de Ferrol,
aí o día despois de ser anfitrións, como acabastes? Bueno, eu creo que ao final moitas veces é complexo despois de facer unha boa regata sair o día seguinte, que é un domingo, sair enchufado de verdad, porque ao final ou tes un obxectivo moi marcado, que era o caso aí que estaban con cabo nesa regata, creo que estaban con cabo os rapaces. Entonces aí eu creo que foi o factor que lles fixo pois apretarse un puntiño máis, aínda que ves de estar de cando o que din sempre de que o alago debilita un pouco, eu creo que non lles afectou neste caso porque tiñan ese obxectivo aí a corto plazo. Fixeron esos trocos que dixen, souberon aproveitalo. Bueno, outra vitoria aí polo carreiro número 1 de Mecos, que ademais fixo cuarta, un resultado espectacular da Mequiña, que foi a última fin de semana que luciu os interrogantes eses na súa embarcación, que nos alegramos aquí, por fin atoparon patrocinador. E agora imos ver o que pasou na quenda de honra, aí con Kevin remando na súa casa. Bueno, que hubo un duelo espectacular pola vitoria entre Ares, Chapela Wofco. Vos non pudestes estar aí metidos, como a viviches tiende dentro? Moi dura, sobre todo os longos en contra, a verdad que o vento a nós está nos pasando bastante factura, non sei se é porque nós non somos capaces de remarlle ben ou porque o míster ten reglajes demasiado duros, pero sí que máis ou menos pois a tónica de todas as regatas, Ares impoñendo un ritmo absolutamente increíble. Sí, pero no segundo longo Chapela pasoulle por diante, Sí, esa quizás foi a sorpresa porque iso, en canto Ares pon a directa ninguén é capaz de collelos. Eles, a verdad que Chapela fixo unha regata espectacular. Nos aguantamos meramente cerca dous longos, pero a partir do terceiro longo salir de bolla fixo sonos durísimo, foi horrible. A verdade é que non íbamos remando tan mal como duro iba o barco. Bueno, fixestes terceiros, como dicíamos, cuarto Mecos por diante de Castropol, que pegou tremenda remontada, ia na última virada oitava e quedou quinta, pasoulle a 3 embarcacións. Bueno, aí temos a entrega con Rubén Vieites, ¿no? Aí concelleiro de Deportes de Moaña, entregándolle a Ares, que o día seguinte, aí temos tamén o secretario xeral para o deporte, a José Ramón Letelasa, entregando a camisola amarela, pois un Ares que se reencontraba coa vitoria, e é importante iso, non? Como dicías ti, o alago debilita, pero tamén as dúbidas, non? Que podía deixar de o día anterior ver que se acababa esa racha victoriosa e recuperar, o sea, devolver o golpe ao momento, o día seguinte. Pero quizáis, por eso que dicías ti antes da estacha, quizáis eso se enrabietou un pouquiño máis. Eu creo que máis que xerar as dúbidas, o que querían salir é a partir o remo e, bueno, non partilo, pero a con todo, demostrar todo o que non puideron o día anterior. Por iso. Bueno, pois esa regata clásica en Moaña, ¿no? De todas as temporadas, organizada aí pola Sociedade Deportiva Tirán Pereira. Iso foi ese domingo. E ese domingo tamén, Manuel, houbo regata en Ribeira, que vamos a ver. Aí esa bandeira Concello de Ribeira, campo de regatas da Guiño. Sí. Aí foi a regata. E vos tamén, o de remar na casa ese día, que pasou? Aí pasouvos un pouco de factura. Un cúmulo de moitas cousas. A xuventude, unha boa regata en boa semana anterior, e a ansiedade de querer facelo ben ante os nosos seguidores, ante o noso povo. Sí, ata a parroquia aí que estaba. Exacto. Pero despois tamén hai que ter en conta que a primeira quenda na Liga B está super aberta. Sí. Porque, por exemplo, o Eusimei ou fai primeira ou fai última. Non hai término medio, Aí hai unha pelexa entre Perillo e Bueu. Eu creo que nós estamos un puntiño por enriba. Pero, bueno, cando a cabeza falla, eles son máis fortes. E eso están aí os resultados. E eso foi o que pasou na casa. Aí vemos a virada, Bueu por diante de vos. Sí, que siga comentando no barco aí. No barco había moita ansiedade, moitas ganas de querer gañar a base de forza e non a base de técnica, sendo conscientes de que o campo de Guiño é un campo que require moita técnica. Bueno, vemos a entrada de Bueusimei, vos segundos, e Salgado Perillo terceiro nesta primeira quenda. E agora tamén moitísima xente, ¿no? Polo que vexo aí en Sí, en Aguiño, o povo percebe. Pero, bueno, o povo nunca falla, sempre nos apoian. E máis se lle pos unha festa despois da regata. Non había excusa para non ir. Bueno, aquí vamos a quenda de honra con Cedeira, que aquí estivo intratable, e a loita entre Puebla e Chapela Wofco, a filial de Chapela Wofco, que por primeira vez na temporada, sí. Chapela Wofco bateu a Puebla, Sí, foron capaces na regata de Aguiño de conseguir
meterlle o medo no corpo a Puebla. Vos que estáis aí metidos vendo todas as semanas as regatas, esperabades que pasara iso? Porque Puebla empezara como líder e parecía que tiña pois un puntiño ou dous máis que Chapela Uofco, non? A ver, todos entrenamos ao longo de todo o ano. Chapela entrenan tamén cunha treiña que está na liga moi alta, moi forte, e todos collemos o bo dos que reman mellor que nós. E en regatas como esta demostraron que teñen nivel para estar aí asustando a Puebla e ao mellor tamén a Cedeira. Pois esa victoria de Cedeira, que deixaba nunha situación moi boa, no? Quedaban 2 regatas, tiñan 3 puntos de vantaxe, pero bueno, agora veremos o que pasou na última fin de semana, porque isto, Mugardos, Moaña e Ribeira foron hai 15 días, así que ahora xa nos metemos no da última semana, este é o estreo mundial dos resumos, este aínda non se viron, e aí temos Bandeira Virxe do Carme, no Grove, tamén retransmitida pola TVG2, e aí estivestes, Mugardos e Tirán. Bueno, para Mugardos acaban de Ferrol, aí na primeira serie, que tal? Como foi? Como foi o día no Grove? En Pedras Negras, por certo, que todo o mundo quedou contento por ser en Pedras Negras. Ben, a verdade que aproveitaron eso, a inercia que están collendo, esa inercia positiva, que sempre axuda. Ao final, os deportistas ti tes un potencial, pero a parte motivacional ou a parte da cabeza é moi importante. En canto enfilas esa dinámica positiva, se aproveitas ao máximo, pois vai te axudar a mellorar os teus resultados, igual que os que están nunha dinámica negativa tenden a irse para abaixo. Bueno, victoria clara, Victoria clara por diante de Cabo da Cruz, de Narón. Bueno, para vos viña mellor que se metera aos vosos veciños de Narón, ¿no? Por diante de Cabo, ¿no? Que o rival directo. Ou estades vendo para arriba? Ahora, despois, xa se verá despois do resumo, ahora xa están aí a un puntiño, creo, de Narón e de Urme, creo que son. De feito, nesta, non sei se foi nesta regata que comeu boia... Sí, nesta. Ahora vamos a ver, ahora se van a cruzar nun momento con Muros Esteirana e é que ven de comer cebolla, de entrar por estribor nunha delas. Estas son imaxes espectaculares aí dende o dron. Sí. E nesta quenda intermedia, Kevin, que ti non a podes ver porque é xusto antes da bosa, pero está, como sempre, a que máis xogo dá, Sí, a verdade é que sempre contamos con Rianxo, que en teoría debería ser o que domina esa tanda, pero bueno, aí venceron vosos veciños de Meira. Meira, a verdade é que está facendo unha tempada espectacular coa xuventude e con moita veteranía, demasiada veteranía, porque recuperaron xente que levaba anos sin remar, están facendo un temporador. Estou super contento porque moitos deses rapaces pois convivo con eles pola vila. E despois que Mecos fixo un absoluto regatón ese día na casa. Quedamos todos bastante sorprendidos e adaptáronse perfectamente ás condicións. E aí temos a saída coa quenda de honra, aí estaba Tirán Pereira, aí sí que foi o guión habitual, ¿no? O sea, Ares a outro ritmo e vos aí no man a man con Chapela Uofco, ¿no? Sí, esa semana a verdade é que baixamos un pouquiño a terra, concienciámonos de certos detalles que tiñamos que mellorar. Eu creo que esas condicións de mar beneficiáronnos, creo que nos adaptamos un poquinho mellor que Chapela e que Castropol, que creemos que gardou po día seguinte na casa. Recortamos un puntiño que o que estábamos desexando, que non se foran máis, porque xa unha distancia de máis de 3 puntos iba a ser moi complicada, quedando moi pouquiñas regatas, e cumplimos. Ares, como sempre, iso, intratable. E o que falábamos, ¿no? Todo o mundo satisfeito con Pedras Negras, como para o público, ¿no? Que ten aí Sí, a ver, unha bancada fantástica para nos verlo. estamos desexando sempre de salir da ría, iso primeiro. E despois que estaban unhas condicións durillas, pero bueno, hai que remar, o campo en perfectas condicións, salir do ambiente iso de dentro do Grove, da vila, e bueno, moitísima xente que estaba polas praias, pois iso tamén atrae a que se acerquen o Peirao e poidan disfrutar da regata. Aí temos a entrada de Castropol, que fixo cuarta ese día, antes de ser anfitrións, e a celebración do patrón de Ares, de Hugo Rascado, recibindo esa bandeira Virxe do Carme no Grove. Así se abría esta fin de semana coa victoria de Ares, que xa os damos, bueno, depois xa falamos na bancada, pero xa os damos por campións, ¿no?
Ou non, salvo Hecatombe. salvo Catombe. Recordo fai uns anos que tamén Bo iba a ser campeón sin dúbida e chegou a cesantes e hubo ali un descalabro brutal. Levabanlle, non sei se 7 ou 8 puntos a San Bartolomeu e ao final levouse San Bartolomeu a Liga. Entón, eu creo que sí, non deberían cometer ningún error. Levan non sei se 12 ou 13 puntos o segundo, pero todo pode pasar. Esa era como quedaba a clasificación despois da regata do Grove. O que pasa que na Liga A masculina esta fin de semana houbo dobrecita, foi a única que dobrou durante esta fin de semana. Bueno, pois visto que pasou no Grove, nese campo de regatas de Pedras Negras, pois imos ir ata Cedeira, que por ali estivo a Liga B. Manu, non estás de acordo que este campo a mí me parece o máis bonito que hai na Liga, o de Cedeira en canto a paisaxe é unha É un chulada. campo espectacular. E aparte é un campo que gusta remar. Se che gusta a ola e o espectáculo que creo que nos gusta a todos os remeiros, é un campo que eu sempre desexo chegar a ele. O que pasa que ese ano estivo a cousa tranquila, ¿no? Porque eu me acordo de outros anos unhas ondas tremendas que casi non se vían en algún momento as trañeiras. Para o que pode ser Cedeira, foi un ano que estaba, como decimos nós, planchado. Bueno, e temos a saída da primeira quenda, esta vez sí, aí Ribeira fostes os que dominastes dende o principio. Sí, non collemos a ansiedade da semana anterior na casa, fomos capaces de coller remada, aínda quedan puntiños por mellorar, pero bueno, imos polo bo camiño e regata a regata queremos facer estes pasiños de mellora como se deu esta semana. Tamén había a festa do Percebe, aí en Cedeira, Sí, ímos percorrendo os peiraos coas festas do Percebe. Na Liga B gustan-nos as festas do Percebe. Bueno, pois Ribeira que se impoñía na primeira quenda, e nesta quenda de honra, aquí, non sei se a presión ou que, pero algo lle pasou a Cedeira, que de levar 3 vitorias seguidas, quedou terceira, non tivo nin opcións, porque iba Chapela Uofco, a metade de regata levaba 6 segundos, e despois veu a remonta de Puebla. Aí Cedeira, como vemos, non tivo opcións. Nos pasoulle o mesmo que nos pasou a nós a semana anterior. A regata da casa, vas con moita presión, se tes un equipo con moita xuventude, esa presión empezase a descontrolar e empezan a caer segundos como nada, e o rival sempre aproveita as túas flaquezas. Vemos a Puebla recibindo a bandeira, a súa segunda vitoria da temporada, e Cedeira que mantén a camisola de líder, pero só cun punto e só queda unha xornada, así que todo está por decidir nesta Liga B. Despois xa falaremos de quen é a favorita, xa vos preguntaremos aquí aos tres a quen vedes favoritos para a decisiva regata de Oleiros, pero bueno, así está a clasificación da Liga B, dando espectáculo ata o final. Iso foi o que pasou en Cedeira, despachamos o que foi o sábado e ímonos a Asturias. Aí estamos en Castropol, esas bandeiras princesa de Asturias, tanto femenina como masculina. Bueno, tocou irse ao norte, pero tamén é un sitio, que se falamos de campo de regatas que é fermoso de Cedeira, aquí esta vila de Castropol tamén ten un encanto. Non sei se a visitastes vos ou chegastes e remades, o que... Pois os remeiros, máis sendo de lonxe, chegamos ali prácticamente para montar no barco e pouco máis. A verdade é que sí que había un ambientazo, non sei se había festa do Percebe ou algo, no, creo que non, pero había un ambientazo polos bares e polos restaurantes da zona, aparte de unha vila preciosa, e a verdade é que foi un día moi chulo para remar ali. A min que me tocou vivilo dende terra tamén o disfrutei bastante. E non houbo contrarreloxo, que isto tamén é noticia en Castropol, porque nos últimos anos había contrarreloxo. Bueno, aí temos a Mugardos a Cabana de Ferrol, que estivo nesa primeira dobre quenda lanzada, e a xornada, bueno, como vivistes aí dende dentro? Tamén foi unha boa regata para Mugardos a Cabana. Dente o de Sume sí, pero das mulleres, o sea, estamos con mulleres, descarados. As mulleres... Bueno, aquí temos o duelo que se estableceu entre Mugardos e Castropol. Castropol sí que non hasta agora estaba quedando na última posición en todas as regatas, pero o que che digo, tivemos unha mala semana a nivel de adestramentos, algún adestramento que non completamos e tal. Viñamos dunha regata na que o resultado acompañounos moito, e salimos un pouco desconectadas nesta regata e así foi. Ves que estás competindo con unha treña que lle gañaches todas as regatas, aquí no mar calquera pode gañarche, pode meterche o sprint. Ao final foi o sprint, entre Castropol e Mugardos a Cabana de Ferrol, pero é unha vitoria igual, o sea, e ainda doe máis porque estiveches cerca. Eu creo que
ao final, todo o mérito para Castropol é eso, ao final, se non sales enchufado unha regata, pinta a cara ata o que aprendeu a remar fai 2 días. Aquí todo o mundo rema, todo o mundo compite, todo o mundo quere ganar. Bueno, levaba a ovación aí o bote de Castropol De e Castropol. Chapela Uofco, pois celebrando unha semana máis a vitoria, esta vez con claridade, retomou a segunda posición cesantes a Megrove Cefical, aí vemos a terceira Rianxo, que tamén mellorou nesta xornada, e cuarta Cabo da Cruz, que conseguiu meterse aí, remando na primeira quenda, conseguiu superar a Salgado Perillo. Viñamos de estar diante delas e nesta xa nos meteron un bon saco de puntos. Quedaron cuartas nas últimas. Sí. Iso marcou diferencias en xeral. Bueno, vemos a regata masculina, ahora sí, as dúas quendas lanzadas, as dúas primeiras. E aí de novo con presenza de Mugardos, a cabana de Ferrol. Aquí acabaste máis satisfeitos, non? Que nas mulleres, non? Sí, ao final o que falaba antes, van con esa dinámica e están aproveitando na tope. E de feito, pues, moitas veces tamén se fala dos carreiros aquí nesta regata. Seguramente, pues, no sorteo non lles beneficiou tampouco demasiado, tampouco non lles prexudicou moito, pero seguramente non saliron pensando neso, saliron non sei se a rachar a regata, pero sí a apretarse, a dalo todo, e aí se ven os resultados, cada día máis cerca dos de arriba dese grupo teórico do medio, porque ao final, dende o 11º ata o 5º, bueno, quizás se deixamos a Rianxo aparte, pois están aí un pouco máis xuntos, pois están cada día máis cerca dos de arriba dese grupo. Rianxo que se impuxo con claridade na quenda intermedia. Habíamos entrado en Narón, que se estreaba nesa quenda intermedia. Aquí temos os 4 primeiros, e aquí houbo dúas pugnas, unha pola vitoria, cun Castropol motivadísimo que apertou a tope a Ares, e despois o voso pan de cada día, aí o Magamán con Chapela. Sí, como comentaba antes, creemos que Castropol reservou un pouquiño o día do Grove. Creemos que incluso reservou ou estuvo apretando un pouquiño, cargando pilas a semana anterior, que non foi tampouco unha boa regata para eles. E viñan con toda a intención de gañar a regata da casa. Eu creo que sí que lle tocou un bo carreiro, porque parecía que as calles de fora pa dentro corrían moi ben, polo tanto podíanse abrir un pouquiño cara ao carreiro 3, e pa dentro todo o contrario, arrimarse o 1, que de feito foi o que fixeron. Pois iso, casi lle pintan a cara a Ares, e foi, creo que a traíña, quitando o Chapela en Tirán, que máis preto lle estuvo. Todo se decidiu no último longo, ao final, porque levaban 2 segundos de vantaxe Ares antes na última virada, e despois acabou vencendo. E agora na clasificación, pois aí a temos. Aí podemos parar, Pablo, a ver se paramos aí a clasificación para analizar aquí con Kevin e tamén aquí con Nécora, que están implicados en esa clasificación da Liga A. Que bueno, estades aí por parte de Tirán Pereira, man a man con Chapela Uofco. Esta fin de semana, vos para arriba, Chapela Uofco para baixo. Como está a cousa? Aí a temos a Pois clasificación. apretada. A verdade é que contábamos con estar aí con eles. Quizáis tamén Castropol un pouquiño máis implicada nesa pelesa, facendo un pouquiño máis de árbitro, que xa o fixo en moitas regatas. A verdade é que iso, a semana pasada nos tivemos dúas regatas que non foron malas, pero sí que non encontrábamos moi boas sensacións no barco, ao revés desta semana. Creo que iso reflexouse no resultado. Un puntiño que nos levan, e esperemos que nestas 4 ou 5 regatas puntuables pois poder pasarlles por riba e aspirar a ese playoff de ascenso a CT. Claro que ao final hai moito en xogo. Esa segunda praza e a que dá acceso ao playoff. E depois, Mugardos acaba en Ferrol, aí os temos 10ª posición, pero polo que dicías antes, Nécora, estades sabendo máis para arriba que para baixo. Sí, a veces é mellor mirar para baixo para ir para arriba, pero bueno, neste caso que ves nunha dinámica positiva, hai que agarrarse aí cos dediños ao que tes, e eso, por exemplo, Urme, que falábamos antes, como eu Boia, non lle saliu moi ben esta última regata, seguro que van salir enrabietados a seguinte regata, pero tens que aproveitar eses momentos de fraqueza dos demais para poder meterlles aí a proa. E agora que quedan poucas regatas, aínda máis. Bueno, e por parte de Ribeira, despois falaremos, porque a situación para o playoff está moi aberta. Estáis aí pendentes, non? De quen
de quen pode estar no playoff, porque, home, semella que cesante Roda Vigo vai estar seguro, e despois, polo visto, pois ten bastantes papeletas a filial de Cabo. E vos tedes opcións de estar aí. A ver, está todo aí que non se sabe moi ben como vai a pasar. Pero, bueno, sorprende vos que pode estar nese playoff a filial de Cabo? Pregunta que vos lanzo aquí os tres. A ver, a verdade é que sorprende relativamente. Non deixa de ser un afiliar e ten que ser un equipo formador e o resultado tenlle que, en teoría, dar igual. O importante é que eses remeiros máis novos collan experiencia para poder dar o salto a trainera. Sorprende porque estes últimos anos pois estaban aí dominando a tanda do medio, pero tiveron bastantes baixas. De feito, tamén se reforzaron con moitos remeiros veteranos que xa non están no seu mellor momento de forma, sin querer faltarlle o respeto a nadie, pero é a verdade. Evidentemente, cando tes que ultimar os últimos flecos a final de pretemporada, é dicir, en maio, xuño, pois iso pasa factura. O de Cabo, ver aí, esperabas a filial? Pode estar en playoff? A filial de Cabo? Sí. Bueno, ao final, non sei, tamén depende un pouco como anden, porque co tema das dobles fichas e como cantos remeiros leven para a CT e tal, tamén supoño que influirá moito o equipo que teña nese fin de semana para poder competir, porque ao final tamén completan con veteranos, como falaba Kevin, e non é o mesmo estar adestrando todo o ano xuntos que chegar e remar ali, ala, veña, unha patada e por así decirlo, que vaya todo de forma carrerilla, rosa, ¿no? claro. A ver, son remeiros contrastados e que saben o que teñen que facer en todo momento, pero non é o mesmo. Bueno, imos aquí a saudar a xente que está participando no chat. Temos aí a Ainhoa J.C., a Irene Albedro del Río, a Aitor Martínez, a José Ramón Terreiro Anido, que nos di vamos Cabana, se lo estoy en Nécora, a Cristina Prado, que di Aupa Mac, De Mugardos a Cabana. de Mugardos a Cabana, aí está. Bueno, aquí temos saúdo para Mena. Pon aquí Mena, cámara que está aí currando. Así que saúdos para Mena e tamén a Antía GR. Bueno, pois imos facer cambio aquí, ¿no? Imos facer cambio, así que damos paso a bancada, agradecendo a Nécora, e temos cambio en Mugardos a Cabana de Ferrol. Así que vamos ahora a bancada, a sección deste Soltando Estacha Digital. Sinceramente, me encantó. Así se lo decía además a todos los que tuve la oportunidad de compartir con ellos ahora este momento. Les decía que cuando uno es presidente le toca estar en multitud de actos, ¿no? Y hay algunos que te gustan más y otros que vas, sinceramente, por obligación. Y pues me habían animado desde el Club de Mar, que además es su 75 aniversario, me habían invitado a que viniera. Y bueno, parece ser que soy el primer presidente del Principado de Asturias que viene. Y la verdad es que he disfrutado muchísimo, lo tengo que reconocer, que es una experiencia que sin duda voy a repetir, o sea que es buena señal, ¿eh? Cuando no hay un compromiso de continuidad, el hecho de que esté pensando en repetir yo creo que es buen síntoma. Sé que el femenino va mejorando, ya hace pocos años que se incorporó a esta competición, por ejemplo, y hay mucha esperanza porque además yo soy de los que cree que el avance de la incorporación de mujeres y hombres y que cada vez haya más paridad en ese sentido, más presencia de mujeres, deportistas y además deportes de, bueno, pues como este, que exigen tanta resistencia, porque yo lo estaba mirando, yo vengo de la cuenca minera asturiana, sabemos lo que es el trabajo duro, porque yo soy de familia toda minera y le puedo asegurar que cuando estaba viendo esto digo, bueno, pues aquí, ojo, que estamos hablando de palabras mayores, ¿eh? Pues les dije, bueno, lo que siento, que estoy muy orgulloso de ellos y de ellas, que esto es, pues hay una competición y hay más competiciones y que estoy seguro que, espero que no dentro de muchos años, perdón, es decir, dentro de poco tiempo, tenga la oportunidad de darles la bandera, pero ya como ganadores. Así que hay mucha ilusión ahí.
Pois aí estamos xa en tempo da bancada, escoitábamos as verbas do presidente do Principado de Asturias, que nos acompañou outro día en Castropol, a primeira vez que acudía un presidente do Principado de Asturias, porque non o dixemos no resumo, pero era un día importante para Castropol, porque era o 75 aniversario do club, e aí estivo Adrián Barbón, o presidente do Principado de Asturias. Bueno, pois agora estamos en tempo da bancada, e fixemos cambio aí nas ringleiras de Mugardos a Cabana de Ferrol, agora nos acompaña por parte da traiñeira femenina Manuela López. Hola Manuela, boas. Hola. Bueno, estiveches vendo aí os resumos, algo que apuntar do que se dixo. Todo de acordo co que dixo Nécora. Que tal as regatas outro día en Castropol? Tocouvos aí un día duro, non? Sí. Bueno, todos teñen regatas boas e regatas malas. E ao final, Castropol tamén remaba na casa, fixo unha boa regata e xa está, non hai máis voltas que darlle tampouco. E aí no último longo, cando tivestes o sprint, iades pensando, bueno, aínda podemos salvar aquí o día ou iades moi complicado? Bueno, ao final hai que remar. Entón, pode sair eso, pois unha regata boa, unha mala. Pois nós non tivemos a mellor regata, tivemos bastantes cambios. Nesa regata é verdade que tivemos baixas, moitas remeiras de estribor tiveron que pasar para babor. E, bueno, ao final eso afectounos, pero, bueno, Castropol fixo moi boa regata e listo. Bueno, imos empezar esta bancada falando do tema que máis nos surxe, porque a Liga B acaba este sábado, acaba en Oleiros. Entón, aquí temos que mollarnos, e como a cousa está pois moi igualada, porque hai un punto de diferencia entre as dúas primeiras clasificadas, hai que posicionarse aquí quen se vai levar a Liga B. E aquí, como representante da Liga B, temos a Manu Sánchez, quen a vai levar? Cedeira, que está de líder, cun punto de vantaxe respecto a Puebla, ou Puebla? A ver, é unha pregunta un tanto complexa. Eu formei parte de Cedeira durante 2 anos. Entón, eres parte implicada, ao final. Pero os da Puebla son os meus veciños. Pero bueno, a min gustaríame que a levara Cedeira, porque a pesar de que estuveron un ano parado, levan moitos anos traballando nesta mesma línea. Como pode afectar iso de ter ido líder, de ser líder aínda, pero de parecer que o tes no peto, porque xan 3 puntos a falta de 2 regatas, e de súpeto atopas que na última que te xogas todo, e ollo, nun campo de regatas, ese de Oleiros, que é complicado, É complicado, eu tamén tive unha tempada así complicada, cando empatamos a puntos con San Bartolomeu, que na última regata quen gañaba. Tendo unha regata, como dicías, en Oleiros, en Perillo, complicada, se non tes os pés ben no chan e vas tranquilo, podeche xogar unha moi mala pasada. E despois iso, tamén xogo de carreiros, que os patróns anden finos, entón non sabería que decantarme, pero pode ser un día para que esa veteranía que pode ter Puebla, pois a saquen a relucir, lle metan ese puntiño a Cedeira e conseguir a Liga. Bueno, Manuela, ti por quen... Depois imos facer porra, pero bueno, ti vas a facer porra da Liga Femenina, pero aquí neste caso que tienes coincidido en regatas coa Liga B, quen pensas que vai gañar? A que vai de líder e ten un punto de vantaxe ou Puebla que ven de conseguir a última vitoria? Pois a verdade non o sei. Pero se tiveras que coñeces a remeiros dun e de outro... Non. No, pero ti que pensas que é mellor? Chegar de líder ou chegar coa moral de ter gañado a última regata? Bueno, chegar de líder a gañar sabemos todos. Hai que saber tamén perder. Iso está ben, o sea que favorito polo momento das aí ao líder. Bueno, pois, Liga Femenina. Aí temos a Chapela Uofco, que están, Manuela, están aí imparables, ¿no? Unha temporada máis. E vos, o ano pasado, fostes as grandes rivais de Chapela Uofco. Sí, o ano pasado é verdade que estábamos aí. Este ano, pois, estamos un pouco peor, pero bueno, somos un equipo moi novo, tivemos moitos cambios con respecto ao ano pasado, e este ano pois pode ser un pouco, digamos, un ano de transición. O ser un equipo novo sempre te dá ese marxen a mellora que tes. Eu, por exemplo, é o primeiro ano que estou remando na Liga, e, bueno, eso tamén notase nas regatas. Depois hai equipos que tamén creceron moito, non? Por exemplo, Cesantes, a Megrove Cefical deu un paso aí... Cesantes este ano sí que está aí un pouquiño máis superior. E vos no que queda de temporada, máis ou menos como la plantexades aí? Pues nada, partido a partido, regata a regata, ¿no? Claro.
Quedan 3 regatas, aínda son puntuables e hai que pelexar, como todas. Bueno, aquí, Manu, Liga Femenina. Eu vou apostar por Chapela. Home, aí non había que apostar, eso xa... No, pero... Iso está bastante cantado, pero digo... A ver... Como a ves, si se sorprende a posición de cesantes, a Megrove, Cefical, que está aí de segunda, non te a min sorprende? sorprender non me sorprende. Son as rapazas que xa o ano pasado demostraron que iban no bo camiño e este ano a lógica dicía que deberían ir crecendo máis cos reforzos que tuveron dende a Megrove. Non creo que lle den outro susto, pero haberá que telas en conta se continúan para o ano que ven. Tirán, este ano non estades na Liga Femenina, Tirán Pereira, o sea que estades vendo aí os toros dende a Barreira. Como estás vendo a Liga, se te está coincidindo? Bueno, tedes moitas regatas en común. Sí, eu son bastante friki, sigo nas todas. Chapela estaba cantado que iba a ser prácticamente intratable. Como dicía Manu, Cesantes leva unha dinámica de traballo dende os últimos anos que agora reforzada con máis rapazas da Megrove, porque xa tiña algunha rapaza do Grove, pois iso evidentemente suma. A min sorpréndeme para ben Perillo, porque bueno, teño moi boa relación con algunha rapaza dali que lle estaba costando moitísimo xuntar traíña, tanto masculina como femenina. De feito, teñen moitas mulleres moi veteranas que empezaron a remar fai 1 ano, 2 anos. Sei que agora a última hora se lle incorporaron 4 ou 6 juvenis femeninas. Iso, a primeira regata sí que foi un descalabro, pero enseguida colleron coso e foron para arriba. Así que unha sorpresa de Perillo. Sorpresa aí, Manuela. Ver a Perillo aí que ten feita a segunda, non? Nalgúna regata. Sí, ademais comezou a Liga quedando a última posición e a partir de aí foi para arriba, verdad que sí? Bueno, imos aquí a sacar temas, dos quedan chicha. Liga Femenina. Subir a Liga Euskolabel pola experiencia de Tirán Pereira é bonito, supoño que é bonito, pero é positivo ou é negativo? Depende do punto de vista que o veas. Seguro que para o tesoureiro do club é negativo, seguro. Santos, un saludo, que seguro que o estás pasando mal. Pero para calquer remeiro ou remeira ten que aspirar a ser o máximo, aínda que sea a ser cola de León. Eu sempre digo que sufrín 2 descensos da Liga ACT, un sendo último e outro penúltimo, e non cambiaría por nada ningún deses 2 postos na ACT que pola bandeira de campeón de Liga Galega do 2020. Eu sempre prefiro estar arriba, competindo cos mellores, que son os que che fan exprimir hasta o último segundo máximo. Sempre. Estás de acordo aí? Totalmente de acordo. O sea, ainda que sexa ir ali, ver cada semana que duro, non? Tamén o podemos facer un pouco extensible o que está pasando con Bueu, non? Que de estar arriba na Liga Galega, estás levando unha temporada dura, non? Na Liga Euskolabel. Sí, pero ao fin e ao cabo estás competindo contra os mellores e estás aprendendo deles, porque competición a competición, regata a regata, tomas nota do que fan eles para despois aplicalo ti. E despois, bueno, baixas, pois igual tes que dar un paso atrás para volver máis forte, pero eu creo que sempre é positivo estar o máis arriba posible. Sí, ten que ser unha cuestión de mentalidade. Eu creo que Bueu, non sei como plantexaron, pero creo que a idea teria que ser a que acaba de dicir Manuel. É dicir, contar con que seguramente sesas último ou penúltimo, que vas a pasalo moi mal, e traballar para ir ás regatas, e a pesar de comerte 15 horas de autobús ou de furgoneta, pois aproveitalas para facer piña, para coñecer os campos de regatas, para coñecer xente, para aprender moito, e o ano que ven, aínda que descendas, pois ter mentalidade gañadora, continuar co bloque, co estilo de remo que leva Bueu durante estes anos, que eu creo que é moi bo, e simplemente atacar outra vez, e o ano que volvan a subir, pois xa ter ese bagaje de experiencia que lle vai a servir pois para mellorar. Pero na Liga Femenina non ves un risco aí, Manuela, de, por exemplo, un equipo, ¿no? Como Chapela ahora, ou un equipo que está en crecemento. Van ali, iso non é romper un pouco a dinámica, complica un pouco tamén, porque non todas as remeiras poden desplazarse ali todas as fines de semana. Bueno, como ves? E, bueno, eu supoño que tamén dependerá un pouco do que queiran os remeiros. Igual, pois hai xente que non quere pois pegarse ese tute de ter que ir todos, bueno, os findes ata ali a competir, pero seguro que é unha experiencia positiva. De momento aínda non a vivín, pero sí, seguro que é positivo e
E Chapela a verdade é que o está facendo moi ben, porque a min, por exemplo, gustame moito competir. Chapela é verdade que está aí como tan superior que non ten moita competitividade con ninguén. Entonces igual elas pois tamén din, venga, pois vamos a ascender e pelexar coas boas. Pero bueno, tamén entendedes, ¿no? Que se diga que a Liga Escolábel rompe un pouco, ¿no? O que o tema da Liga Femenina e tal aquí. O que dicía antes, ten que ser unha cuestión de mentalidade, de concienciar ás nenas e nenos desde que son pequenos que os fracasos non son malos, se lle pode chamar fracaso a subir a máxima categoría e descender sendo último ou penúltimo. Eu sí que o vexo máis arriesgado en canto a rapazas, porque míranse bloques ou equipos máis endebles que se reforzan a última hora, pois por exemplo, Chapela coas chicas de Rabaleira, que son moi boas, pero claro, xúntanse a golpe de maio xuño, Cabana Mugardos que se teñen que xuntar dous clubes, aí é máis complicado. Xa nos costa moitísimo os homes xuntar 18, 20 homes para intentar ser competitivos, a elas aínda se lles ve máis complicado. Eu creo que tamén é a mentalidade delas, son un pouquiño máis sensatas que a nós estamos un pouquiño máis perturbados da cabeza, atrevémonos a certas cousas que o mellor non teñen tanto sentido, como iso, pegarse 15 horas de coche para quedar último 2 regatas e virte de volta perdendo todo o Bran, pero a mentalidade dos equipos ten que ser esa, xuntar 18, 20 persoas para montalas nunha trainera e ascender ao que poidan. Ahora que falabades das rapazas de Robaleira que foron pa Chapela, que me pode responder aquí a pregunta de por que Robaleira non saca equipo femenino cando ten esa calidade? Eu remei no 2012 ali, compartín bancada con remeiros que estiveron na selección, remeiros subcampións do mundo de Banco Móvil, auténticos titáns, e creo que o problema de Robaleira é que está na Guarda. Están moi lonxe, para traballar ali é complicado, moita xente marcha para Vigo, outros quedan ali pero traballan nos palangreiros ou Espada, entón é complicado. E despois as condicións de mar ali, eu pasei un Bran ali e creo que salín ao mar 5 ou 6 veces, o resto de días tiñamos que ir ao río porque o mar estaba bastante fastidiado. Estaba bravo, ¿no? Estaba bravo. Bueno, esas rapazas, Manuela, ti que estás aí metida na Liga, todo o mundo fala delas, ¿no? Son trillizas, ¿no? Son trillizas que, por certo, no resumo que se vai ver na TVG2 esta fin de semana, entrevistamos a unha delas, son un pouco as Lamine Yamal, ¿no? Do mundo do remo, ¿no? Si, a verdade é que todo hai que dicilo, esas rapazas... Son a túa xeración, máis ou menos, ¿no? É que ti velas e dá gusto velas remar. A verdade é que sí. E aparte, no barco de Robaleira, no Batel, ahora estou falando un pouco de oídas, de cando fun aí de speaker o Campeonato de España. Son tres trillizas... Sí, son tres e outra. E outras que son... Teñen outro, a ver se alguén non pode dicir no foro. Hai outras dúas que son curmás dela, non? Non, si teñen unha relación que casi todo barco é... En familia. Bueno, son campeonas de España junior, bueno, sobradas. Sí. En Tranería 3, vale. Bueno, así o teñen en Robaleira. Bueno, aproveitando que está aquí Mugardos e que estamos falando de Chapela, teño que entoar aquí o mea culpa pola broma da boda do ano pasado, que todo o mundo o está dicindo, non se volva a falar da boda, gañou Mugardos, fun eu a parte ali de speaker ese día, gañastes sen ningún problema, aparte dando un recital ali en casa. Chapela foron de boda, tema zanxado. Gañou Mugardos e esa regata, aparte en Ferrol, ali estaba o alcalde e todo, foi un regatón. Non hai máis que decir, hai que apuntarlle esa victoria a Chapela Wolf, porque este ano non gañou unha, e foi porque tamén fixo cesantes a Megrove Cefical, outro regatón. Imos coa Liga, bueno, a chicha absoluta está entre vós, e despois, Manuela, ti como analizas aí o papel dos rapaces, que o están facendo moi ben últimamente, non? Sí, pois a verdade é que os rapaces, bueno, eu cos coñezos de Mugardos a Cabana, pois tiñan ese medo de remar na Liga, porque ao final son moitas máis regatas, pois nunca estuveron, bueno, os así da miña xeración, entonces tiñan ese medo, pero eu creo que o están facendo moi ben.
E A aparte verdade ahora, que sí, pois, últimamente como decía Nécora, subiron un vendo para pouco. arriba aí, sabes? Vendo para os de Narón. Bueno, Manu, ti con experiencia aí, quen te está sorprendendo na Liga? Porque pois a loita de Chapela e de Tirán, pois temos aquí a Kevin xa, pero do resto, do que estás vendo, que te está chamando a atención? A ver, é lóxico, o sea, é impresionante o nivel que hai na quenda de honra, pero tamén vemos que hai moita igualdade entre os equipos, tanto na primeira quenda como na segunda, que andan bailando as posicións regata a regata. Sí que vemos que Cesantes, bueno, está aí abaixo, pero que tamén vai a máis, eu creo que poden aínda asustar nas poucas regatas que quedan, e a min tamén chamame a atención que Cabo está facendo, ten regatas con moi bons resultados a pesar dos veteranos que teñen remando tamén desde febreiro que comezou a Liga de veteranos. Para min é de admirar. A ti, quen te está sorprendendo máis? Revelación, aí a quen lle damos na Liga? A Mecos? No, eu xa dixen antes, para min a sorpresa é moi grata pola parte que me toca na Vila é San Bartolomeu. Descender da Liga ACT, perder o 95, porque creo que solo lle quedan 2 remeiros, entre eles o adestrador, Castelao, e despois con rapaces de 18 a 23 anos, máis 3 ou 4 vikingos guerreiros de 50 e moitos, que moitos, bueno, teño en mente a un que a veces marca por estribor, a veces marca por babor, a veces vai na quinta, a veces vai na cuarta, non recordo o nome, que ten un nome moi largo, creo que se apellida Jorge, da quinta do noso segundo adestrador de Chuco. Ese home eu coñecíano de vista, de revisar fotos antigas de San Bartolomeu, polo visto era xa un titán daquela, volveu creo que a remar este ano o ano anterior, e está remando prácticamente todas as regatas, dándolle ese nivel ou esa tranquilidade aos máis mozos, e para min iso teñen un mérito increíble, aparte mírase que reman fácil, que van cunha boga lixeira, e para min son as sorpresas sin dúbida, sin dúbida. Falaba ahora aquí Manu o nivelón que hai na quenda de honra. Ahora, para acabar este repaso ás ligas. Oye, a Liga B, eu das que recorde, é a mellor Liga B que estamos vivindo, porque que está interesante, porque na primeira quenda ides cambiando, e despois, polo título, mira como están. A B de 2021, que foi unha liga moi apretada, estaban Narón e Mugardos pelexando aí. Sí, que houbera aí cambio de líder en varias zonas. Nese ano estaba en Cedeira, tamén estábamos sempre quedando aí a poucos segundos, e había tamén unhas loitas con o ano que Puebla sacou Tripulación B, con Chapela, moi apretada, e foi o ano que máis treiñas había na Liga B, que penso que éramos 11. Sabes cal é a diferenza, ahora que xa meténdome, posicionándome, para dicir que está a mellor? Que este ano non hai ningún equipo que quede último sempre. O sea, sempre está a cousa aí... Sí. Na primeira quenda creo que hai máis nivel, non? Dá unha sensación. Ao estar sempre pelexando pola última posición ou pola primeira na mesma quenda, tamén exixe que ti estés a un maior nivel. Se ti vas ás regatas e sempre quedas último, ao final non tes ese... Moitas veces xa te das por vencido, non tes ese espírito competitivo. Este ano vese que hai regatas nas que pode gañar Perillo, Nos ou Buou. Que vai cambiando. Bueno, imos co tema dos campos de regatas, e aquí vamos a sacar a bandeira do éxito da Liga esta semana, que me parece un éxito, polo menos. Que en Castropol non foi contrarreloxo, que se fixo unha regata normal, e agora abrimos o caixón das queixas. Supoño, non? Que empezando falando do que pasou en Narón, pero o de Castropol é un paso adiante, non? É para estar satisfeitos, ou non? Sí, evidentemente encontrarte un campo de regatas ben montado é o que ten que pasar. É dicir, este tema non debería estar ahora mismo no debate, é dicir, teríamos que estar falando de outras cousas, pero sí que se fai reiterativo durante os últimos anos, ou polo menos eu dende que remo a Liga Galega, pois que sempre te topas pois campos mal montados, co handicap que iso supón para os remeiros. Ao final, nos adestramos dende outubro ou novembro para tratar de chegar a finais de xuño ou xullo nas mellores condicións, para poder competir nuns campos de regata
pois evidentemente non son os 4 carreiros iguales para todos en ningún lado, porque o mar é así, pero polo menos cos mesmos metros nos 4 carreiros. Evidentemente, toparte en campos de regata mal montados e ter que facer unha crono de 1, de 2 ou de 3, pois desanima, e iso fai que os remeiros, pois, e remeiras, por suposto, non queiran remar o ano que ven. Iso está pasando. Eu, dende o clube, estou no percibindo de moitos compañeiros que están acabando bastante cabreados, sin ter ganas de remar o ano que ven. Pero vos vedes unha evolución respecto a outros anos ou como estamos aí? Sí, nós na Liga B este ano, polo de agora, que eu recorde, non tivemos ningún problema, pero sí que é algo que non hai ninguna temporada na que non se faga unha contrarreloxo porque o campo este ben. Sempre hai algún problema. Ao fin e ao cabo, na maioría dos campos, os que o montan son xente do propio club. Eu creo que ao mellor deberíase facer algún tipo de axuda para que haya xente especializada en montar campos e non ter que ir ali a ver como facemos. Bueno, ti, Manuela, que o primeiro ano chama a atención que se nere tanto debate o tema dos campos, das medicións. Home, sí, eu tamén o entendo, pero bueno, nos polo momento, só quitando aí a de Mugardos, que remose contrarreloxo a 2 largos, de momento, todo correcto. Como estás tendo na Liga A, bueno, tamén son máis regatas, é normal que haxa máis marxe. Vos tamén, o día de Moaña, de Tirán, tamén houve ali polémica, non? Sí, hubo un contratempo, bueno, polo que sei, de feito eu apreteille bastante as tuercas aos directivos, porque eu son o primeiro que sempre se queixa dos campos, e de repente chegar a casa e que o campo non este montado, pois pétame a min. Pero sí que hubo un problema, ao parecer o Balandro, o barco da batea que nos axuda a montar o campo de regatas, pois pegoulle un tirón demasiado forte, e rompeu algún cabo e hubo que axustar a última hora, pero ao final, pois deron por bo campo, o balizador que comproba este ano os campos de regatas por deno por boe, sí que tivemos por unha parte sorte, porque hubo un imprevisto, pero a posibilidade de remar en línea as 4 traíñas. Non sei, falo desde fora. Unha opción é adaptar os horarios das regatas ao que son as mareas, tal, como vedes? Pode ser axuda iso? É viable, non? Eu creo que deberíamos ser un pouquiño máis solidarios entre todos os clubes, xa que a Liga non pode, digamos, suministrar económicamente un balizador profesional para todas as regatas. Poño exemplo, nos en Tirán ou, por exemplo, en San Bartolomeu, pois sobranos xente, digo sobranos entre comillas, pero temos varias persoas, bateeiros, que nos poden axudar cun barco cunhas dimensións importantes, temos costume de balizar, e o mellor, pois, por exemplo, falando con a Leida de Narón, pois son os propios remeiros os que teñen que ir a balizar cunha zodia ou cunha lancha moi pequena, e o mellor, pois, entre os clubes da comarca ou da zona, pois deberíamos axudar un pouquiño máis, asesorar tamén, porque o mellor o mismo método de balizaxe que utilizamos en Tirán non o utilizan en Ares, ou o de Ares non o utilizan en Castropol. Entón, eu creo que sí que se podería facer unha xuntanza de clubes explicando os directivos famosos eses que están en todos os lados, que balizan, que levan carros e que fan absolutamente todo, pois xuntalos a todos nunha reunión e que cada un explique como é o seu proceso de montaxe de campo, para que o día de mañán eses clubes que lle é máis complicado montar os campos, e estamos vendo que non salen os campos mellores do mundo, pois teñan a posibilidade de aprender e de ter máis medios para poder facelo ben. Como vedes? Eu estou totalmente de acordo co que di Kevin. Ao final, se nos enseñamos entre nós o que facemos, sempre vai a salir a mellor o remo, sempre imos a gañar todos, e imos a estar máis contentos todos, porque aseguraste de que todo sale a mellor. Fallos vai haber sempre, pero se compartes a túa forma de facer ca forma de facer que fan en outros clubs, eu creo que sería algo positivo, e polo menos non andaríamos a gresca como andamos agora.
É así, é así. Bueno, outro tema que estamos sacando aquí en Soltando Sacha Digital cada 15 días, que ten que ver coa Liga Femenina, que nos acompaña aquí Manuela, e que xenera debate, porque cada un que pasa por aquí ten unha idea diferente. Dous longos como fan Liga Euskotren ou 4 Liga Galega. Manuela, ti como implicada directa. Pois eu a verdade que digo 4. Xa non polos metros que facemos, que, bueno, ao millor levanos máis tempo, somos mulleres, temos menos forza, así. Pero senón xa pola xente que vai a ver as regatas, as viradas son moi bonitas, temos un patrón que, pois, é cando se luce, cando se ve o patrón nas viradas, e, pois, a 4 longos, pois, a min parecen máis bonitas. Manu, digo opina. Eu creo que o problema non está nos 4 ou nos 2, o problema é que debería haber un consenso entre Liga ACT e o resto de ligas. O que non pode ser é que ti vayas a competir a intentar ascender a unha liga superior e estar en desvantaxe de condicións porque levas competindo todo o ano o doble de metros. Non sei se a solución está en volver os dous aquí, en poñer os 4 alá, pero é algo que teñense que xuntar as directivas, os clubes e as ligas e chegar a un acordo. Ti tamén o ves así, que hai que ir todos coa mesma distancia, ou non? Eu concordo que todas as ligas teñen que remar o mesmo, pero os 4 longos. As traíñas sempre remaron 5.556. Aquí deuse un paso importantísimo, digno de admirar, de non menospreciar as mulleres. Eu creo que en Euskadi e en Cantabria están as menospreciando, tanto polo recorrido, tanto pola vontade de voto que teñen nas ligas. É dicir, elas non contan para nada, simplemente son un relleno, cousa que aquí na Liga Galega non o é. É dicir, compiten igual, teñen os mesmos premios. Ahora mesmo están sendo as Olimpiadas, eu non miro as mulleres correr 80 metros lisos con Renfe. E son máis lentas, as saltadoras saltan menos e as remeiras pois tardan máis. Eu creo que a nivel gubernamental, autonómico ou estatal, deberían tomarse cartas no asunto, porque para min e para as miñas compañeras de tirán, polo que elas transmiten que son as que o padecen, é unha vergonza que teñan que remar dous largos. Bueno, aquí temos consenso, entón, hoxe de 4. Outro día tiramos, que era a Lica, ¿no? De Chapela Bofo, que decía 2. Bueno, está o debate aí. Bueno, que máis? Que máis queres apuntar sobre a Liga? Temos algo máis que tirar das orellas, algo que felicitar? Que vos parece? Vos que sodes, vamos a empezar por eles, que sodes novos, tal, que vos parece? Que cambiaríades? Manu e Manuela, que temos aquí. Pois non sei, a verdad, nós somos novos, levamos pouco tempo nesta liga. Igual sí que pois un pouquiño máis de regatas na Liga B, porque ao final xogaste todo en 6 regatas, pero non sabería dicirte algo así moi Hai que animar, ¿no? A outros clubs que aparezan, que saquen barco, ¿no? Dende logo, cantos máis sexamos, mellor para nós, mellor para o remo e mellor para todos os remeiros. Bueno, Manuela, decías que era o primeiro ano, ¿no? Que estás aí na Liga. Que te está chamando a atención? Pois de momento eu estou contenta, verdad? Non teño así nada que poda queixarme. Estás satisfeita, Bueno, Kevin, ti eses aquí o veterano, se non está maior, pero é o veterano. Ti sí que tes aí algunhas cousas, ¿no? Si, eu, como dicía Manuel, maior número de regatas, creo que... Na Liga A tamén? Si, na Liga A tamén. Creo que o ano pasado tivemos 16-17, este ano só temos 14, polas 20 da ACT. Na Liga B aínda é a diferencia maior, porque, como dicía, a de estar dende novembro para remar 7, se non me equivoco, son pouquiñas regatas, creo que se tería que fomentar máis iso. Por outro lado, fomentar que máis clubes salgan. Na RC este ano tomaron cartas no asunto, estáse permitindo pois que clubes poidan competir sin ningún cupo de propios canteranos, evidentemente, sin ter a opción de nin de ascender, nin de como convidados, de puntuar, efectivamente, convidados. Pero é algo positivo porque, por un lado, vas a fomentar que teñas máis xente implicada, máis clubes, máis recursos, máis regatas por remeiros, e iso beneficia a todo o mundo. E ao mellor un ano eres capaz de xuntar unha trainera que non cumple os requisitos, pero o ano seguinte sí que xa eres capaz porque xa tes unha visibilidade dentro da vila.
Despois, evidentemente, campos de regata ben montados e a poder ser en lugares pois que ao mellor as condicións son máis apropiadas para todo o mundo, con mellores horarios, porque eu teño dito moi claramente que para nós, dende Tirán, ir a Castropol un domingo pola tarde é un trastorno increíble, porque perdemos todo o fin de semana e non podemos estar na casa, pero tamén entendo que para Castropol é moi complicado ir un domingo pola mañán ás 11 da mañá ou incluso antes. Entón, creo que hai que adaptar os horarios, tratar de que esas regatas pola tarde sean nun punto intermedio, que evidentemente sempre vai a estar máis cerca de algúns clubes. Por exemplo, pois se ten que haber unha regata un domingo pola tarde, que sea na Cabana, en Ferrol, en Ares, en Narón, que para eles lle queda cerca, pero tanto para os do sur-sur como para Castropol seguro que nos queda un pouquiño máis preto que ter que irse ata Tirán un domingo pola tarde, no caso, ou para o Castropol un domingo pola tarde. Por suposto, falar cos remeros ou coas remeras. Creo que somos o último eslabón da cadena e o máis importante. Non vexo que se nos faga moito caso ás nosas peticións. Creo que a directiva da Liga debería ter integrados a remeiros e remeiras. Creo que debería haber un comité por debaixo desa directiva que teña pois árbitros, que teña directivos, que teña remeiros e remeiras e, non sei, alguén máis que se poida sumar para facer que esta Liga sexa máis vistosa para o público, pero por suposto máis atractivo para nós, que somos, ao final, os protagonistas. E se non hai remeiros, non hai xiareiros. E non hai embarcacións, como dicíamos, que é o que fai falta, non? Que asa máis. Bueno, pois tomamos boa nota de todo aquí o aportado para mellorar, e agora que imos tomar nota é da porra. Imos a ir coa porra, que temos porra, non sei se sabedes, aí Kevin, Manuela, Manu, esta temporada, porra, que te levas 100 euros para comer, nunha das sedes, non, das regatas. Bueno, temos que felicitar aquí que lle tocaron a Juan Diego, bueno, que tocaron, non, que acertaron, que é dificilísimo, ahora imos poñermos a proba e a ver quen acerta. Juan Diego Pais, que vai ter os 100 euros en Ares, pues para gastalos ou para convidar a alguén, e a Laura Martínez Oliveira, que vai poder disfrutar deses 100 euros en Perillo o sábado. Así que vamos a empezar coa porra. Manuela, temos aquí porra para ti. A ver, porra que vai a ser para Cabo da Cruz, para a regata de Cabo da Cruz, que esta fin de semana non, a seguinte, a penúltima de competición na Liga. Que club vai quedar terceiro, que club vai quedar terceiro na segunda quenda en Perillo? As preguntas son sobre Perillo, o sea, segunda quenda de honra. Vamos a facilitar a pregunta. Quenda de honra, quen vai quedar terceiro en Perillo? Pois eu vou dicir Cesantes. Cesantes terceiro, vas a xogar aí a sorpresa, porque normalmente está quedando segundo. Que club vai quedar cuarto na segunda quenda en Perillo? Vaya quen poñemos, porque podías decir Perillo, pois son as que reman en casa. E aí xa se che complica porra, Pois Rianxo. Rianxo, que van a quedar cuartas. Bueno, aquí lle facemos unha pregunta a Manu tamén, como experto na materia. Que club vai quedar primeiro na primeira quenda en Mugardos? E non é fácil esta, porque Cabo quedou a última semana, pero tamén depende un pouco do equipo que presente, creo, non? Tamén Cabo tamén baila un pouco, é un filial, ao final. Vou apostar por Cabo. Por Cabo, aí. Vale, podemos aí a porra. Bueno, e agora vamos aquí con Kevin. Preguntas. Si che toca, podes gastar en Muros, que non é mal sitio para ir a comer. 100 euros. Que club quedará segundo na primeira quenda en Ares? Pregunta sobre Ares. Na primeira quenda, pois... Vai quedar segundo... Eu creo que Urme. Oye, sería un subidón. Sí, pero... Para Urme, porque nas últimas xornadas están... Sí, pero eu creo que sí. Van para arriba, eu creo que sí. Repoñeranse. Que club vai quedar segundo na segunda quenda en Ares? No, que outra é a primeira, non... Que club vai quedar segundo na segunda quenda en Ares? San Bartolomeu. Aí, os veciños e amigos, non? Sí, rivais. Moitos deles, sí. Bueno, e tamén lle preguntamos aquí a Manu, que club vai quedar como ti como vai ser parte implicada, non te metemos. Aí, despois para que non haya como na liga inglesa, no, tema coas apostas implicados. Que club vai quedar segundo
na terceira quenda en Ares? Aquí Kevin co seu equipo. Segundo, bueno. Firmamos, Kevin. Sí, vamos a decir, sempre que En casa Chapela de- non quede por riba, Claro. sí. En casa de Ares. Sí, supoño que farán unha boa regata, como xa levan facendo toda a liga, pero quedar segundos detrás de Ares e tendo a Chapela por popa, sen dúbida, sí. Bueno, pois temos feita a porra. Imos agora a ver as regatas da fin de semana. Imos empezar por Oleiros, que temos aí. Ides estar... ides estar vos. Nos. Vos. E vos tamén, claro, e vos tamén. Estades aí as dúas ligas. Así que empezamos vendo aí o cartel de Oleiros, de Perillo, a regata femenina e regata da Liga B. Aí temos. Sí. Sexta bandeira, aí, bueno, vamos a empezar, que vai remar primeiro? A Liga B, ¿no? Entendo que a primeira que rema. Bueno, que esperamos do campo de regatas de A ver, é Perillo? un campo con mar que a nos gusta. Estamos acostumados a adestrar con mar, así que esperamos nos estar diante, coller a cabeza da regata e despois, pois, na quenda de honra, eu creo que vai a ser unha incógnita. Bueno, en Conita e con tanto en xogo. O campo de regatas, que tamén que se foi cambiando, non? Depende un pouco como este o mar, non? O ano pasado, onde se remou non era o mesmo que nosotros, non? Que cando houbera que só se disputara unha Pois manga, non? non o sei, eu sempre que remei no campo que é agora, pero sí que sei que cambiaron por problemas de oleaxe. Bueno, ides estar vos ali tamén, regata femenina en Oleiros. Xa tedes ido a entrenar ali a ver o campo ou non? Non, estamos adestrando esta semana en Ares para coller algo de mar, pero non, é a primeira vez que remo ali. Sei que dan algo de vento e, bueno, 6 da tarde a regata, novena bandeira femenina Concello de Oleiros. O Gardos acaba na Ferrol, prefire que haxa mar ou que sexa prato? Bueno, eu creo que aínda non remamos así ningunha regata con mar desta de ola de mar de fondo, entonces, pois, a ver que pasa. Bueno, entonces tedes ganas aí de que haxa movimento. Oleiros, bueno, ti non vas a estar, Kevin, No. pero ese campo é dos que ten truco aí, non? Sí, a min creo que me tocou remar unha vez con Robaleira e iso, as calles dependendo por onde che toque podenche beneficiar, sempre hai unha pequena ola de fondo, sobre todo chegando á playa, a Santa Cristina, se fai ali, e outro campo a verdade é que non o coñezo, nunca estiven ali. No Parque de Nirvana de Oleiros, que vai estar aí toda a infraestructura da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. E despois, o domingo, ¿no? O domingo en Ares, ya que vai completar a fin de semana, aí temos 16ª bandeira, Concello de Ares, no Porto de Ares, no que está todo chamado a ser a festa a Lirón, ¿no? de Ares, que matemáticamente é moi complicado que o consigan, pero bueno, para vos, batalla total aí con Chapela Wofco. Sí, a verdade é que po espectador debe estar sendo unha liga polo segundo, terceiro posto bastante entretida. Para nós complicada porque sempre queres gañar e xogarte, pois iso, ir ao playoff un caramelo jugoso. Esperemos pois sacar a nosa mellor versión, facer a nosa remada, o traballo que estamos facendo estes últimos días nos adestramentos e tratar de quedar por diante deles. Alguna preferencia de carreiro aí en Ares? Pois a verdade é que eu preferiría remar polos carreiros centrais, creo que sempre se suele dicir. O ano pasado remei allí, creo que o campeonato galego pola Bolla 4, non estuvo mal. De feito, Chapela ganounos polo 3, pero a verdade é que cometemos bastantes errores e dependendo un poquinho como sople. A xente nunca quere o carreiro 4 e no 2019 creo que remamos nos ali e Ares ganou polo 4 contra todo pronóstico. Entonces, iso, que as condicións sean iguales para os 4 carreiros e que se desplegue a mellor remada de cada traíña e a ver quen gana. Pois esta vai ser a fin de semana con dúas citas, tres bandeiras que imos ter. Bueno, temos por aquí ferramenta de traiñeiras para, bueno, quen empeza explicando? Empezas ti, Manu, a ver, que nos traes aquí? Bueno, eu trouxen unha bancada que van a explicar os compis aquí nun rato e o fincadeiro, que é o elemento que levamos nos pés, que depende da zona,
casi depende de cada club, varía o seu nome. Que se pode dicir? Pois que pode ser de distintos materiais, tanto de madeira como de metal ou de fibra de carbono, e úsase para, bueno, a poñer os pés en función do mar, haya máis mar ou menos mar, alongas ou acortas, para que non tropece o remo cas rodillas. Despois, en función dos gustos de cada remeiro, hai quen lle pon lija, esparadrapo para que agarre mellor o pé, gomas para que non sala ca inercia, e basicamente é eso. Que lle poñemos aí? Manuela, que lle podes ti? Que prefires poñerlle? Lija, goma? Eu poñolle goma tamén. E ti, Kevin? Pois eu ou nós en Tirán temos recubertas de fibra de carbono, ainda que por dentro son material plástico de alta densidade, pero poñémoslle lija para que non resbale e tamén as gomas de bicicleta para ter unha mellor suxestión. Van completas esa. Bueno, Manuela, ti que trouxeches? Que Pois eu hai por parte de Mugardos a Cabana de Ferro. Sí, eu trouxen unha bancada que, bueno, é onde apoias o cu. Para falar claro. Pois sí, pois nós, por exemplo, ao remar na Liga Femenina e ao ser mulleres, somos máis baixiñas, sobre todo no noso equipo, que a verdade é que somos bastante chihuahuas, como decimos nós. Entón, pois o que facemos é metemos ya aquí un taquiño pois para remar máis cómodas, sen ter que levantar tanto as mãos para chegar ao auga e evitar así as lesións. Ajá. E ti, Kevin, que trouxeches? Pois eu trouxen tamén unha bancada que, como dixo a compi, é iso, onde apoias o cu, que tamén se pode acercar ou alonsar o tolete dependendo das dimensións do remeiro ou remeira e tamén do estilo de remo que queira o adestrador. E despois a máquina infernal esta, que suele ir a pilas, que é a báscula, que sobre todo, home, nós queremos que atormenta sobre todo os patróns porque teñen que estar moi lixeiriños, pero tamén unha peza importante tanto para o adestrador porque dependendo do peso dos remeiros e remeiras, pois colócano nunha posición ou noutra para equilibrar o bote. E despois, bueno, eu podo dicir que sin ser obsesivo, creo, porque tampouco me importa moito os números, pero si para levar un control podome pesar tranquilamente 5 ou 6 veces ao día. Mais por curiosidade, eu solo despertarme, pésome, fago pis, volvome a pesar. O un pouco obsesivo, e así vou controlando canto é unha mesada, unha comida, e a verdade que é divertido. Para min que son adestrador, a verdade que é divertido. Non me obsesiona porque eu a verdade que nunca tiven problemas de peso, sempre ando aí nos 71, 72 kilos, pero para min é divertido, non é obsesivo para nada, eu como de todo, poden dar conta diso os meus compis que metolle chocolate, gominolas, evidentemente tamén como ven, pero non teño problema. Cantas veces vos pesades o día? Unha, ao entrar polo club e non quero saber máis. E se esquece o adestrador, mellor, non? Uf, non lle suele pasar. Manuela, ti tamén estás como Kevin Pois aí. eu a verdade é que pesome pouco, e de vez en cando vexo así a báscula na miña casa e dixo, ai. Coincide co do club, O peso coincide co do club, porque esas máquinas infernais, como decía Kevin, eso varía moito, Claro, a de claro. casa, depois vas ali á farmacia, outro peso. Logo sempre teñen trucos, se te cargas na punta, no medio. No meu caso, tanto a miña como a do clube, tanto na casa de miña nai, máis ou menos, gramo arriba, gramo abaixo. Pero sí que a estrategia de que se a báscula non apoia ben ou dependendo da plaqueta, coñecémola todos. Bueno, vamos con os comentarios aí que nos deixou a xente no foro para ir despedindo. María Fraguela Fernández, que nos di grande Neco, esa era seguidora de Nécora. José Ramón Tenreiro Anido, que nos di vamos Neco. Bueno, Neco, tiñas aquí o todo o club de fans. A ver, pregunta, Manu, ¿te llevaste el cuchillo al programa? Cuchillo, non trouxe unha bancada, un fincadeiro. Bueno, bueno, non sei quen. Sí, eu Quen unha tiña que vez... traer o coitelo? Creo que son eu a do bueno, coitelo. sí, sí. Por que? O coitelo que era? Epa. Bueno, eu remo coa miña irmá. Entonces a veces vamos aí a codazos ou a veces con navalla directamente, depende do día. E coincides unha en babor e outra en estribor, ou non? Sí, algunha regata remamos as dúas de marcas. Ajá. Pero
Pero claro, a veces costalle un pouco, entón teño que darlle así. Bueno, manda saúdos a tu irmán, xa que estás aquí, e que todo quede na traiñeira, ¿no? Que vos levedes ben. Cristina Prado, Neco e Manuela los mejores. Bueno, estaba xente de Mugardos, acaban de Ferrol. Manuela, non me cortes los pulgares. Bueno, aquí a xente fala en clave. Pero, non me cortes los pulgares, que queréis dicir con iso? Nada, que antes dixenlle, non me fagades preguntas comprometidas, que vos corto os pulgares. Ou boa ameaza. E depois José Ramón Terreiro Arido, que xa favortes de Chihuahua, nada. Sois moi grandes aquí. Aquí vos manda unha boa louvanza, Grandes non somos, pero bueno. Bueno, pois moitas grazas aos tres por achegarvos aquí con este noite espectacular de verán, un detallazo que viñerades, que ven aí de Moaña, aquí dende Ribeira Manu e desde zona de Ferrol Terra, pois aquí Nécora e Manuela. Imos a seguir pechando esta edición de Soltando Estacha Digital, que imos acabar con... Quen trouxo por aquí pegatinas para poñer? Trouxo Ribeira. Que trouxestes... Eu non trouxe pegatina porque non había no clube, pero trouxe unha bandeira. Pois a bandeira tamén. E nos trouxemos así un pano. Un pano reivindicativo, bueno, a pañoleta, ¿no? Do Club de Remo Cabana de Ferrol, aí unha das partes de Mugardos. Pois, mentre os vamos aquí colocando, ¿no? Imos pechando esta edición de Soltando Estacha Digital. Venga, vamos a ir colocando, empezade a colocar pois as pegatinas de Mecos, de Rianxo, a de Narón, que está aquí, que foi a primeira, a de Chapela, pois nada, dándolle as grazas aquí aos remeiros, imos ir pechando esta edición de Soltando Estacha Digital. Lembrade, son cada 15 días, que temos aquí o repaso, quedanos dúas. A ver, na seguinte, o que temos seguro vai ser o gañador da Liga B, e a ver como está Liga A e Liga Femenina. Pois moitas grazas a todos os que vos achegastes aquí, a xente que nos sigue, e a seguir disfrutando deste gran mundo como é a Liga Galega de Trañeiras, Trofeos Xunta de Galicia. Ata a próxima, graciñas. Chill with it. This right here your problem. You gon' have to deal with it. Lay it on